Alberto Núñez Feijóo traslada o seu apoio ao sector do viño de Rías Baixas. O presidente do Partido Popular visitou a adega Paco Ilola en Meaño. Ali cualificou de inmenso erro a política arancelaria de Donald Trump e defendeu un alivio fiscal para as adegas que se poidan ver afectadas se finalmente o presidente dos Estados Unidos cumpre coas súas ameazas. Que tal, saúdos? Feijóo defendeu a creación dun tratado de libre comercio entre o país norteamericano e a Unión Europea e a creación dun plan de competitividade para a economía española. Vémolo de contado despois dos titulares. Podemos Galicia demanda unha solución urxente aos vertidos da Ribeiriña na Pobra. A súa coordinadora Isabel Faraldo demanda que se impliquen todas as administracións para buscar unha solución conxunta. A longo prazo, pasaría esta solución pola clausura dos depósitos. A Cámara de Comercio celebrou esta mañá en Vilagarcía o seu comité executivo. A reunión serviu tamén para presentar a segunda edición da feira de FP Dual. Vaise celebrar en Fexdega o vindeiro 29 de maio, impulsada pola Cámara e o Concello. Todo listo en Poio para unha nova edición de Tapea Poio. O certame de tapas celebrará a súa segunda convocatoria do 2 ao 18 de maio. Desta volta participan unha vintena de establecementos de todo o municipio, o dobre que na primeira edición. Tamén se incrementan os premios, ascenden a un total de 7.500 euros, 2.000 máis que no 2024. Xa se pode visitar en Cambados a mostra Saudarte. Alumnado cambadés e Vilagarcián participa nesta iniciativa da Fundación Galega contra o Narcotráfico, unha actividade que busca fomentar a creatividade entre a rapazada a través da arte para afastarse do mundo das drogas. E Noia volverá a vivir este sábado unha xornada de deportes de contacto con participantes de primeiro nivel. O pabillón Agustín Mourís acollerá dende as 6:30 da tarde esta velada organizada polo Club de Loita Noia. Disfrutaránse varios cintos nas diversas modalidades de kickboxing e boxeo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa visita do líder do Partido Popular, o Salnés. Alberto Núñez Feijóo traslada o seu apoio ao sector do viño de Rías Baixas. O presidente do PP visitaba esta mañá a adega Paco Ilola en Meaño. Ali cualificou de inmenso erro a política arancelaria de Trump e defendeu un alivio fiscal para as adegas e empresas que se poidan ver afectadas se finalmente o presidente dos Estados Unidos cumpre coas súas ameazas. Feijóo defendeu a creación dun tratado de libre comercio entre o país norteamericano e a Unión Europea e tamén a creación dun plan de competitividade para a economía española. Como un inmenso erro, así cualifica Alberto Núñez Feijóo a ameaza comercial coa que Donald Trump pode sacudir sectores clave para a economía das Rías Baixas como da viticultura. O líder do PP estivo hoxe en Meaño na adega Paco Ilola, dende onde dixo que o presidente dos Estados Unidos se está a equivocar con esta guerra comercial. Pensamos que é un inmenso erro, que a administración norteamericana se equivoca, e que, por tanto, non podemos ser equidistantes ante unha equivocación de un país amigo, como é os Estados Unidos de Norteamérica, pero con unha decisión profundamente equivocada, profundamente injusta. Porque di Feijóo isto non beneficia a ninguén, tampouco a economía dos Estados Unidos. Propón ao Popular ir un paso máis alá e non só suprimir os aranceis, senón tamén crear un tratado de libre comercio entre o país norteamericano e os 27 estados da Unión Europea. Carga contra o goberno central ante as súas solucións que entende xeran novos enfrontamentos e di comprender a preocupación no sector do viño, lembrando que o 17% das exportacións de Rías Baixas son os Estados Unidos. Propón un alivio fiscal para as adegas. Si los aranceles se consolidan, debemos de buscar un alivio fiscal en las cuotas de la seguridad social y en los impuestos de aquellas empresas cuyo porcentaje de facturación ocupa una parte importante las exportaciones a Estados Unidos. Y debemos de dotar de un plan nacional de fondos para las empresas exportadoras que se nutre con los ingresos de los aranceles que nosotros en su caso replicaríamos a los Estados Unidos. Pola súa banda, o líder do PPDG e presidente da Xunta demandou maior implicación do Goberno Central. Alfonso Rueda salientou a creación por parte do Executivo galego dun fondo do que poden botar man as empresas. 50 millóns para préstamos flexibles
adaptados ao que está pasando agora mesmo, o que se necesita, este circulante que ahora mesmo pode faltar con esta estación inesperada. Dende a Adega agradeceron aos populares a visita, salientando que serve tamén para poñer en valor o traballo que aquí se fai. Agradecemos ese respaldo e ao mesmo tempo reafirmamos o noso compromiso pois coa calidade, coa sostenibilidade, pois coa internacionalización dos nosos viños e ao mesmo tempo co sentimento de orgullo de pertenecer á denominación de orixe Rías Baixas. A cooperativa Paco y Lola conmemora neste 2025 o seu 20 aniversario coa implicación de 430 familias. Seguimos falando de economía. A Cámara de Comercio celebrou esta mañá en Vilagarcía o seu comité executivo. A reunión tamén asistiu como convidado o concelleiro de Promoción Económica da cidade, Álvaro Carou. No encontro fíxose balance do primeiro ano de funcionamento do Hubnet da Cámara, enfocado á digitalización de sectores clave na zona arousá como o comercio ou o turismo. A reunión serviu tamén para presentar a segunda edición da feira de FP Dual que se vai celebrar en Fexdega o vindeiro 29 de maio, impulsada pola Cámara de Vigo, Pontevedra e Vilagarcía e o Concello. Unha cita indicaron esta mañá que sirve de nexo de unión entre os centros educativos, o alumnado da zona e as empresas. Na feira de FP Dual daránse a coñecer as súas distintas familias profesionais a través de stands que amosarán os programas formativos con obradoiros, exhibicións, demostracións e exercicios prácticos. En la Cámara seguimos ejerciendo de nexo de unión entre los centros educativos y las empresas, asesorando a un total de 62 empresas en los beneficios de la FP Dual durante 2024. Y este año ya hemos impulsado varias jornadas informativas que culminarán con la Feria de FP Dual de Villagarcía. El objetivo es dar a conocer las familias profesionales que integran la oferta de FP en la demarcación cameral a través de stands que mostrarán los programas formativos con talleres, exhibiciones, demostraciones y ejercicios prácticos. Esta feria de empleo, como la que ya celebramos en noviembre del año pasado, nace desde la colaboración con el Concello de Vilagarcía. Bueno, pois nese mesmo encontro tamén anunciaron que o Concello de Vilagarcía e a Cámara de Comercio van a asinar en breve un convenio para apoiar o emprendemento. O obxectivo, explican, é evitar duplicidades entre a Administración e a Cámara a hora de prestar servizos aos emprendedores. Que esos recursos se enfoquen todos a través de la Cámara de Comercio, a través de un convenio con el Concello de Vilagarcía, con un soporte económico dentro de nuestras posibilidades que podemos dar, y estoy encantado de que por fin lo podamos llevar a cabo. Aparatoso accidente acontecido na pasada tarde na avenida de Barraña en Boiro. Por causas que se descoñecen, un vehículo saíuse da vía e acabou montando en riba doutro coche que se atopaba estacionado nunha das marxes da estrada. Aínda que non se rexistraron feridos, posto que o condutor circulaba a pouca velocidade, foi necesario cortar o tráfico nun dos carrís de circulación. Ata o lugar desplazáronse efectivos de Protección Civil e da Policía Local que se encargaron de regular o tráfico ata a chegada do guindastre que procedeu a retirar o vehículo accidentado. Seguimos con máis asuntos. Hoxe asinouse por fin en Pontevedra o novo contrato de xestión de residuos. As novas condicións do servizo entrarán en vigor o 1 de xuño, despois dunha exposición pública de 15 días que rematará a finais de maio. Será a partir dese momento cando empecen a incorporarse os novos cambios. O primeiro será a mudanza de colectores. Ademais, o Concello avanza na ordenanza económico-fiscal e na campaña e plan de comunicación de cara á cidadanía. Iniciaránse, obviamente non se vai a facer un desplegue total inicialmente por moitas cuestións. Sabemos que a empresa está adiantando esa contratación de maquinaria, pero que ten un prazo tamén de entrega porque son complicado. Hai tamén a maior parte dos vehículos van a ser a gas, non? Eso necesita que haxa unha gas, como se chamaría? Non gasolinera, gaseira, unha gaseira no Polígono do Campiño, que é onde vai a estar a sede principal de Precero. Ou hai outros vehículos que se irán incorporando, que son os que son eléctricos, pero máis pequenos, e o que sí se vai a empezar é coa despregue dos contentores.
Veámoslo tamén en titulares. Podemos Galicia demanda unha solución urxente aos vertidos da Ribeiriña no Concello da Pobra. A súa coordinadora Isabel Faraldo visitou a zona para coñecer o alcance do problema no que deben implicarse, dixo, todas as administracións. A espera dunha solución, os vertidos da Ribeiriña seguen a sucederse ante a impotencia dos veciños. Contan nas súas reclamacións co apoio de diferentes forzas políticas. Desta volta foi a coordinadora de Podemos Galicia que se desplazou ata a zona para coñecer a orixe e o alcance deste problema, que afecta non só ao Concello da Pobra, senón a toda a Ría da Arousa. Bueno, parece que hai claros indicios non de que os depósitos da onza de oro da ex-conserveira teñen moito que ver e desde logo que a situación na que está neste momento a DASA cos depósitos levantados tamén teñen moito que ver. O que está claro é que aquí o que hai que ter é unha solución, é plantexar unha solución. A Xunta neste momento ten na súa responsabilidade facer ese informe que ten 4 meses para facer, para o estudo da zona e para aclarar precisamente todas esas dúbidas e poder acometer ca inmediatez que isto pide as obras de solución. Conscientes da complexidade do problema, instan ás distintas administracións competentes a buscar unha solución conxunta e a longo prazo, que pasaría pola clausura dos depósitos e a demolición da antiga nave da DASA, que permanece aínda na zona cos consecuentes problemas de seguridade. A orixe dos vertidos segue sen coñecerse. Neste momento hai un requirimento a costas para que nun prazo de 4 meses, o cal consideramos excesivo, unha orixe exacta dos vertidos e un prazo e un requirimento aos propietarios da nave para que lle poñan solución a todas as cousas negativas que acarrea tela aínda en pé. Nós queremos atallar tanto o problema dos vertidos como o problema que supón para a seguridade veciñal a nave de Adasa e esperamos que ambos requirimentos se cumplan na maior brevedade posible. E o requirimento que se está mandado aos veciños para que fan unhas mínimas actuacións de seguridade, polo menos o de tapiar todo, que non se pode acceder ao interior, a cuberta e, sobre todo, tamén a chimenea que está na parte posterior, que está a punto de ter problemas estruturais graves, según o informe do arquitecto municipal, pois teñen que poñer solución. E, se non, teñen que intentar falar ca Suiza que leva o concurso de acreedores e que se den de conta de que aquí un pouco rendimento económico van a sacar e o único que teñen o sentido é un problema grave que repercute en toda a ciudadanía do Concello e da Ría da Arousa, como estábamos dicindo. Ademais, a cuestión de seguridade, os vertidos están a ter unha afectación directa sobre os bancos marisqueiros, comprometendo a economía de moitas familias que dependen da actividade. É un problema moi grave porque afecta directamente a economía de familias, como xa temos comentado. Entonces, desde ese punto de vista, hai un problema grave da aldea, como din eles, do entorno de contaminación na Ría da Arousa e tal, e aparte hai detrás un problema social dentro do momento que, por culpa deste tipo de verquidos, se cerran zonas de traballo, que eso se transmite en que hai xente que está na casa sen ganar cartos. E a alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde, reuniuse coa conselleira do Medio Rural, María José González, e co director xeral de Gandaría, José Balseiros, para avanzar na colaboración en materia forestal, desenvolvemento rural e loita contra os incendios. No transcurso desa xuntanza, os representantes de ambas as dúas administracións acordaron diferentes medidas para previr o lume, xestionar a biomasa nas faixas e a masa forestal activa. Esta reunión enmárcase na rolda de contactos que está a desenvolver Medio Rural cos distintos concellos de toda Galicia, con especial interese naqueles que presenten un maior risco de incendios debido á súa gran masa forestal. Todo listo en Poio para unha nova edición de Tapea Poio. Vémolo todo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas, todo listo para unha nova edición do Tapea Poio. O certame de tapas celebrará a súa segunda convocatoria do 2 ao 18 de maio. Desta volta participan unha vintena de establecementos de todo o municipio, o dobre que na primeira edición. Tamén se incrementan os premios, ascenden a un total de 7.500 euros, son 2.000 máis que no 2024. A segunda edición dun certame que chegou ao noso Concello pois para quedarse despois da extraordinaria acollida que tivemos o ano pasado. Na primeira edición participaron 11 establecementos. Este ano imos poder desfrutar das creacións en 20 locais
repartidos por todo o noso municipio. Co esforzo que fixemos en 2024 cumprimos o obxectivo de reivindicar a nosa gastronomía, unha oferta gastronómica que temos en Poio extraordinaria, dinamizando así o sector fora de temporada. Neste Tapea Apoio poderánse degustar un total de 24 tapas en 20 establecementos a un prezo único de 4 euros. Dividiránse en dúas categorías, tradicional e creativa. Tras degustar as propostas dos diferentes locais, os clientes poderán votar por cada unha delas, puntuándoas de 1 a 5. Farán a través dun código QR exclusivo de cada local ou depositando unha papeleta nunha urna. Só será válido un voto por persoa e tapa. Haberá premios para as tapas máis votadas polo público e pras mellor valoradas por un xurado composto polos chefs Pepe Solla e Pepe Vieira, a empresaria Marga Soliño e o blogueiro gastronómico Alberto Rivas. Na modalidade creativa poñeránse en valor a innovación, a técnica, a presentación e originalidade, mentres que na tradicional vanse valorar o uso de receitas tradicionais, a utilización de produtos de proximidade e tamén a cercanía coa identidade gastronómica de Galicia. A partir do día 18 recontaránse os votos do público e as votacións do xurado para descubrir as propostas gañadoras. Todos os premios entregaránse nun acto que se vai celebrar o 2 de xuño no Pazo de Colón. Xa se pode visitar en Cambados a mostra Saudarte. Alumnado cambadese Vilagarcián participa nesta iniciativa da Fundación Galega contra o Narcotráfico, unha actividade que busca fomentar a creatividade entre a rapazada a través da arte, un xeito de promover os hábitos saudables e previr a drogodependencia entre os máis novos. Dende o 2010, Saudarte é unha das grandes referencias da Fundación Galega contra o Narcotráfico no impulso de alternativas de ocio que afasten a mocidade do mundo das drogas. Esta mañá inaugurábase no Pazo Torrado de Cambados esta mostra que recolle os traballos elaborados pola rapazada tanto de Cambados como de Vilagarcía. Nos, desde a Fundación, pensamos que todo o que teña que ver co arte, co proceso da creación, coa creatividade dos chavales, pois é un camiño importante para evitar e erradicar despois posturas máis egoístas, egocéntricas, o de consumo de drogas e estupefacientes. No acto desta mañá o alcalde e o concelleiro de Cultura Cambadés poñían en valor este tipo de iniciativas como ferramenta para canalizar as inquedanzas dos máis novos. Unha forma magnífica de promover a saúde a través da arte. Neste caso falamos da saúde social, da saúde da prevención da drogodependencia sobre todo e de canalizar de alguma maneira as inquietudes da xente xoven a través da arte. Unha mostra como cada dos anos que fomenta a creatividade na mocidade, sobre todo a alternativa dun ocio responsable, explorando outras áreas como o arte e fuxindo de estereotipos das drogas e deste tipo de ocio, non? A exposición está composta por obras de alumnado do Instituto Asorei de Cambados e da Academia Moncosta de Vilagarcía. Ademais, 2 alumnos do Colexio San Francisco de Vilagarcía tamén aportaron os seus traballos a esta iniciativa. Saudarte estará disponible en Pazo Torrado ata o 15 de maio. Manuela Rei e Sin the House, unha coproducción teatral entre Galicia e Portugal, representarase o vindeiro 1 de maio en Pontevedra. A peza, que ten detrás o Centro Dramático Galego e o Teatro do Noroeste, Centro Dramático de Viana do Castelo, rescata a figura da primeira actriz galega que triunfou nos escenarios portugueses no século XIX. Sobre o escenario contarase a vida desta muller, nada en Mondoñedo, que con 15 anos debutou no Teatro Nacional Dona María II de Lisboa, que se converteu nunha das actrices máis recoñecidas do seu momento. Foi ata a súa temporá morte con tan só 23 anos. A peza incorpora textos orixinais da propia Manuela Rei, que, ademais de actriz, foi escritora. Manuela Rei e Sin the House chega a Pontevedra despois de ser representada en Santiago e en Ribeira. A cita na capital pontevedresa será o vindeiro 1 de maio no Auditorio do Pazo da Cultura. As entradas teñen un custo de 8,5 euros e xa están á venda en a taquilla. Manuela Rei foi actriz, foi unha influencer durante o século XIX, foi unha persoa con moitísimo peso no Portugal e incluso na corte de Lisboa, diso xa vos falarán eles, no século XIX,
é absolutamente descoñecida para o gran público en Galiza. Por qué? Pois fundamentalmente porque era unha muller e porque a historia da literatura, a historia do teatro, faise desde unha perspectiva masculina e eu ademais diría moi machista. Podíamos iso, quedarnos esta parte triste da morte dunha rapaza que morreu moi nova, pero o que celebramos é todo o que deixou, os camiños que abriu para a dramaturxia, entón o espectáculo é unha festa, é realmente un musical, é un divertimento pop, con moita cor, con moita música, con moita festa e con moitas reflexións de Manuela. 7 anos despois do seu primeiro concerto conxunto, Monolius Dop e Heredeiros da Cruz volverán a actuar xuntos en Noia. Será no Estival Fest, que se vai celebrar o 17 de maio no recinto do IES Campo de San Alberto. Mañá venres sairán a venda as entradas para o Estival Fest, que se celebra en Noia o 17 de maio. Estarán disponibles en ataquilla.com por tan só 10 euros, prezo máis que modesto, tendo en conta o cartel con dúas das bandas máis punteiras de Galicia. Buscando pois a dous grupos, eu creo que de máis referencia no rock galego, como pode ser Heredeiros da Cruz e Monolius Dop, non? Xa estuvamos aquí os dous xuntos, que foi un éxito, queríamos volver a telos. Isto vai a ser o día 17 de maio, buscamos un horario, que é o que estábamos falando ahora con Toñito e con Beni, buscar ese horario que non cada vez un pouco máis de tardeo, non? E non buscar tanto esas horas nocturnas. Vai ser ás 9 da noite no Instituto IES, as entradas van a ser de 10 euros, gastos incluídos, se pondrán a taquilla.com a partir do venres. Monolius Dop e Heredeiros repiten experiencia case unha década despois do concerto conxunto que ofrecerán por primeira vez no Tapal. Aínda que a esencia a mesma, o espectáculo promete moitas novidades. Para nós é unha honra volver despois de 7 anos, que xa fai 7 anos deste concerto, e volver a repetir o formato no mesmo sitio e con Heredeiros, que para nós é banda irmán. E para nós o disco era un tema moi serio porque levamos 33 anos tocando e a xente, curiosamente, quer ver o mismo pero diferente. Cuidado, eso, podo explicar máis, pero se non entendedes co titular non hai sido entender nunca, o sea que entonces quer o mismo pero diferente. Entonces paramos un ano inteiro por a responsabilidade que implica gravar o disco. Gravamos parte dele en Londres porque queríamos un sonido que o noso público cada vez ten máis cultura, escoita máis música e claro, xa non se pode dar ketchup, claro, que tío sabe comer. Entonces, claro, as guitarras son espectaculares, a batería brutal e os temas estamos moi contentos e sí que ten bastante peso o disco dentro, sí, sin perder o que é a estrutura dos grandes clásicos ni nada, claro. Queremos que a xente aí, pois, desde o minuto 1, desde Encantosona, Jalisco, xa empece a temblar e para iso, claro, a responsabilidade de cada acorde poñer a temblar todo. Pero sí que a frescura dese disco do que é na estrutura do directo vai a ser un reluciente. E o Concello de Boiro celebrará o Día Mundial da Danza cun espectáculo de baile a cargo da Escola Ciempliés. Será este domingo nun escenario incomparable, a azotea da Casa Consistorial. Como cada ano, o Concello de Boiro celebra o Día Internacional da Danza, aínda que nesta ocasión estrea escenario. A azotea da Casa Consistorial acollerá 2 pases a cargo das bailarinas da Escola de Ballet Ciempliés. A Escola de Ballet Ciempliés pois fai un pequeno evento ese día. Estos anos o estaba facendo na Plaza do Concello, pero este ano queremos darlle un poquinho máis de valor e un poquinho máis de empuxe a ese Día da Danza e vamos a facer un espectáculo un poquinho máis especial na azotea do Concello de Boiro. Será este domingo 27 e faremos 2 pases por mor do aforo. Un será ás 12 da mañá e outro a 1:45. Nada máis, serán aproximadamente 65 nenas que interpretarán 10 pezas de aproximadamente 3 minutos de duración. O primeiro dos pases será ás 12 da mañá e o segundo a partir da 1:45, aínda que a entrada libre, o aforo é limitado por cuestións de espazo. E imos de novo a Tanoia porque a vila volverá a vivir este sábado unha xornada de deportes de contacto con participantes de primeiro nivel. O pabillón Agustín Mourís acollerá dende as 6:30 da tarde unha velada organizada polo Club de Loita Noia.
O espectáculo está servido na velada de deportes de contacto que organiza este sábado o Club de Loitanoia. Disputaránse varios cintos nas diversas modalidades de kickboxing e boxeo en categoría neoprofesional, co título de campeón galego en xogo. De Club de Loitanoia, Manuel Castro loitará por o cinturón MFC neoprofesional de kickboxing low kick. Martín Iglesias, de Noia, pero do Club ITF, tamén fará un cinturón tamén neoprofesional low kick, en 75 kilos. Aquí nuestro campeón Pablo Linaio vai a tratar de ganar o campeonato galego de boxeo neoprofesional a 5 asaltos, 5x3. Como colofón desta velada teremos un campeonato de Europa MFC entre Inés Daniela, que é a campeona, contra Isabel Oliveira de Portugal. Nos comenzos desta velada empezarán cos 3 modalidades que hai de kickboxing, como pode ser full contact, donde Antón Neo, que tamén é do ITF Noia, lotará contra o Cupido, Raúl Trillo e Rubén Iglesias farán en low kick, e Daniel Robles e Rubén Amorín farán en K1, que son as 3 modalidades que hai no deporte de kickboxing. É un rival moi fuerte, que vai adiante, e a nos interesanos porque gustanos ir ao frente, vai ser un choque fuerte, estamos preparados para iso, e intentaremos levarnos a pelea, que vai ser a 5 asaltos, e iremos a polo título con moitas ganas. Me espera un combate difícil, un combate duro contra Adrián, que es un chico con el que ya me di hace 2 años una final de un campeonato gallego, representante de la selección gallega en campeonatos de España más de una vez, y que es un rival a tener en cuenta, pero bueno, ya le hemos ganado una vez, podemos hacer una segunda, yo confío en mi trabajo y el de mis compañeros. Ainda que a velada dará comezo ás 6:30, o pabillón abrirá as súas portas a primeira hora da tarde para axilizar as entradas. O pabillón Agustín Mourís estará aberto xa dende a tarde, a competición comezará ás 6:30 e agardamos que sexa unha gran tarde-noite de espectáculo deportivo. Este evento deportivo forma parte da programación das festas de San Marcos que darán comezo mañá en Noia. Bueno, pois así rematamos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Aquí, a continuación, en Canal Rías Baixas, teñen unha cita co programa Orixe e Calidade do sector vitivinícola e xusto despois o programa de Festa en Festa coa Pascua de Padrón. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.